necesitamos ser igual que en otras partes de Galicia, es decir, tener un tren público, sostenible, cómodo, que nos permita cortar la distancia, que sea rápido. También reivindicamos la otra línea del ferrocarril que va desde Ferrol hacia el norte, hacia Ribadeo. Es el único medio de transporte que hay en este momento. No hay autobuses, toda esa gente, esas comarcas de todos esos pueblos que pasan quedan incomunicados y al final tenemos que recurrir siempre al coche particular. Non pedimos nada que non teñan outros. Pedimos un tren do século XXI. Non se pode explicar como o desplazamento entre Coruña e Santiago son 28 minutos e o desplazamento de Ferrol a Coruña unha hora e cuarto. Levamos décadas de abandono en materia ferroviaria por parte de distintos gobernos, e agora lle toca exixir, pois, tanto ao goberno do Estado como ao goberno autonómico que se impliquen nunha solución ferroviaria que nos convertiría, nos homologaría co resto de Galicia, non? É un insulto que un territorio da relevancia demográfica e económica que é Ferrolterra non teña ferrocarril, porque non é que o ferrocarril de Ferrolterra sexa malo, é que non existe servicio ferroviario.